Veña, señoras, señores, son as 6:35 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Xa sei que, agora sí, eu sempre o digo, pero xa sei que estades entrando en masa o Instagram do @Voltas co Prato, porque claro, como estamos sorteando un libro, pois estades aí todos e todos, pois entrade, compartide, espallade, dade amor, seguídenos, porque en @Voltas co Prato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. Ai, é que cociñan dúas persoas. E hoxe, cousas da vida, casualidade, non están Xulio Mato e Begoña Vázquez, pero temos dúas deusas. Que pasen, por favor. Sí, é que... Que pasen, por favor. Lucía Vázquez, Merche Rodal, un aplauso para elas, por favor. É que, mira, Lucía Vázquez, por unha banda, do lado onde está habitualmente Xulio Mato. O sea, tócame levar a min hoxe. Non, estás moito mellor ti aí que Xulio, normalmente. Non, a ti non che dou calla. Tanta. E por outra banda temos a Merche Rodal, como sempre. O sea que a de tres vou non facer polas dúas, porque o merecedes, porque sodes as mellores. Hoxe, connosco, temos as deusas das tortas. E agora sí, señoras e señores, pa baixo, cociñamos con Gardenia de Vilanova de Arousa. Ola, boas tardes, son Gardenia, veño de Vilanova de Arousa, de Ballón, xa que temos tan bons cociñeiros aquí. Eu son lambeteira dos hojaldres, que me deran unha receta de croissants, de napolitana, da tarta do hojaldre con frutas, para poder degustala aquí e facelo eu na casa ca miña filla, que lle gusta facer repostería. Desde aquí mandolle un saludo á miña filla e ao meu fillo que está en Burgos. Ole, un aplauso para Gardenia de Vilanova de Arousa, Bueno. Pois, caseira o mercado masa follada, non? Que é o título do programa. Temos que facer masa follada, e claro, moitas veces a xente teñe medo a masa follada, a xente di... Pero hoxe, non. Estamos aquí para enseñarvos a todos e a todas. Querida, Vou facer masa follada. Vale facer? Sí, vou na facer. De cero? De cero. Non? Xa, vas facer de Xulio Mato. Vou facer de Xulio Mato. Vale, E vas facer maxia tamén, Vale. Pero vamos facer masa follada de cero. Xa, vas mostrarlle a Galicia os pasos para facer unha masa follada que sempre di a xente, é o mellor mercoa. Sí. Vale. E despois con ela faremos unhas palmeriñas pequenas e unhas napolitanas de chocolate. Ostras. A ver se sale. O plan é bo. Agora quédalle que lle saia ben. Veremos a ver. Aí está a proposta de Lucía, que vai facer ela a súa propia masa follada. Merche Rodal. Eu vou mercar un par de láminas de masa de follado. Ai, Dios mío, que che vou quitar o título de deusa das tortas. No, a ver, si o temos tempo e facemos na casa, utilizamos a receita de Lucía, sería ideal. Vale. Pero, se non temos ese tempo, eu quería enseñarvos unha receita preciosa, riquísima, que se pode facer con masa de follado das mercadas. Ah, vale, porque o teu vai levar máis cousas. Claro, e necesitamos tempo para que vos enseñe como facer. Ela vai nos mostrar como se fai a masa de follado. Bueno, pois, señoras e señores, facemos masa de follado, receitas de masa de follado na Voltas co Prato. Marchamos con Lucía, Xulio Vázquez. Veña, vamos con... A ver, Lucía, atención, porque isto é xa de exame. Sí, isto sí que non é tontería, Oposicións para repostería do Voltas co Prato. Mira, a masa follada é moi sinxela, é moi laboriosa e leva tempo, pero é sinxela, de feito. Ingredientes só precisamos unha masa que temos aquí, masa ou plastón, que se lle chama, que xa teña feita, plastón. Vale, e que só leva fariña, un pouquiño de sal e auga. Nin levedo, nin azúcar, nin nada de nada, porque a masa follada non é unha masa doce. Simplemente unha masa que vale para facer doces, pero tamén vale para facer salgados. É un troncho de manteiga. E despois, isto que temos aquí, un que vale, troncho gracias, todo o que había, non? No súper. 400 gramos de manteiga. Mima. A ver, isto dá para moitísimo, Vale, espera. Ti que estás na casa, se te posa facer masa de follado, non me compres a manteiga máis cutre do súper. Xa que pasa o traballo, gasta os cartos, compra polo menos a de 3 euros. Eso é... Verdade, eso é básico. máis cara. A máis cara. O máis importante da masa follada é que os ingredientes sexan bons, neste caso a manteiga. É o que non la vai diferenciar das que compramos no súper tamén. Eu creo que iso non vas baixar na vida, Sí, home, sí, mira que rápido. Entón,
Con Bueno, é isto... verdade, ti faz moita pesa. Ter forza. Mira. Aí vai. Entón, unha vez que teñamos estirada esta, vamos a estirar a masa e vamos a meter esta manteiga dentro da masa e despois consiste en ir estirando a capa de masa, a capa de manteiga, capa de masa, capa de manteiga. Vámoslo ver na pantalla, témolo aquí detrás, vamos ver na pantalla como funciona máis ou menos o tema de capa de masa, capa de manteiga, como é a forma das masas, a ver se o podemos ver, mentre Lucía vai aí dándolle a súa manteiga. Mira, está de lo vendo, vale? Temos media volta, volta sinxela, volta dobre ou volta múltiple, que iso basicamente é un labirinto. Exacto. Se é a primeira vez que o facedes, faced a número 1, vale? Non vos compliquedes. Para mí, nin a número 1. A 2, bueno, a 3 xa... Vas a ver como... A 4 non o intentedes. Vas ver como non é tan complexo. Mira, a 4 non o intentedes. xa temos isto aquí. Vale. Ora ímolo perfilar para que nos quede máis cuadradiño. Pero non é gordísimo iso. No, porque ora ímolo estirar moitísimo. Vale. Ora vamos a estirar a masa. Vale. A ver, é verdade que esta é unha receita que así como moitas veces te digo, cañotas, isto podelo facer ti, así a priori, non. Pero... Non sei por qué, pero daba má idea. Pero o mellor, despois do grafismo e de velo, solo polo grafismo. podes tentalo. Atención, Galicia, que se ledes este grafismo da Voltas co Prato, automáticamente estaredes capacitados para facer unha masa de follado. E aí estades vendo outro, ademais, Este é distinto. Este está currado, Mira, isto parece unha clase de mates, verdad? Mira, nós imos facer ese, vale. volta sinxela. Volta sinxela, isto é a hora de... Exacto. Como estades vendo aí, a zona relada e a zona da manteiga, vale? 6 voltas sinxelas e teremos unha masa follada, 1000 follas. Aí detrás tedelo, vale? Despois intentaremos subir tamén ás redes para que sexa máis fácil para a xente, porque aquí está de lo vendo e a mellor non vos dá tempo a pillalo, pero a zona que está rayada ou relada é a zona da manteiga, vale? Esa capa leva manteiga, entón poñeríamos unha capa sen manteiga, outra capa con manteiga e por riba outra capa con manteiga. Vamos alá, vamos a facelo. Vámoslo intentar con Lucía, ven. Práctico. Dios, que complicado, Non é nada complicado, mira. Manteiga enriba da masa. Vale, e estiras máis. Bueno, porque non nos quedou exactamente do tamaño, non pasa nada, ahora recortamos. Entón, agora, mira, pechamos. Vale. Pechamos e pechamos. Vale, isto é o esquema. O sea, é o esquema. Pechando sobre a manteiga. Ahora solo pechamos. Vale. E agora, mira, vamos a pechar isto ben pechadiño. Así, que quede como se fuera un sobre. E agora é cando vamos a comezar con ese proceso que estamos vendo aí. Volvemos a estirar. Poñémola aquí e estirámola a 3 veces, máis ou menos, o seu tamaño, ves? Madre mía. Tentando sempre, na medida do posible, que xa sei que non é fácil, pero de que vaya quedando así rectiña, rectangular, sabes? Que non se nos vaya moito palí. Se agora vai o proceso das capas, que eu entendo que cantas máis capas ten, máis chulo é despois o que fagas, non? Aí o tes, mira. É máis bonito, pois o croissant ou o que queires facer, cantas máis capas ten, máis chulo queda. Mira, a volta sinxela. Doblamos isto pa aquí. Ajá. Doblamos isto pa aquí. Xa está. Como unha sábana. Importante, un giro de 90 grados. Para qué? Porque ves que aquí están, é como queda como un libro, ves? Como un libro. Porque así ahora, como vamos a volver a estirar así, vaise noso aire para ali e evitamos que nos rompa a masa. Pero vale machacar outra vez? Outra vez. Vale machacar outra vez? Exacto, así 6 veces. Claro, por eso a xente compra a masa. E dirás, en vez de facela. que sencillo, no, é moi sinxelo, sabes que é moi sinxelo. Que sucede? O ideal é que entre volta e volta o metamos na neveira para que... Vale, para que refríe. Bueno, ten que facer 6 voltas, así que vamos a deixar un cacho aquí a Lucía e imos coa deusa, que foi máis lista. Claro. Vos diredes, por que é unha deusa? Por que? No. Porque moitas veces tamén economiza esforzos, como debe ser. Entón ela foi ao súper e comprou unha. Así de fácil, non? É porque hai un montón de cousas que podes facer coa masa de... Son rápidas, a que vimos facer hoxe é moi vistosa. Porque son uns rolos. O tema é o que eu entendo, que a masa vai estar... O que é a masa vai estar máis rica de Lucía. Home, claro. Entendo eu, non? Sí, sempre. Despois o que é a sobremesa no seu conxunto... Aínda que merquei a masa do súper, a que é de manteiga, porque tedes dúas masas no súper. A masa de follado pode ser a normal ou a que di con manteiga. Vale. Se podemos, collemos a de manteiga mellor, vale? Vale. Pero non leva... Seguro que non leva a manteiga cara como queremos nós, verdad? Non sei.
Seguro. Non está mal. Isto é unha solución moi boa opción para ter na casa e para facer cousas ricas, Para ter na casa para non pasar o traballo, evidentemente, de facer a masa. Mira, enrolamos. Collemos outro e seguimos enrolando. Pégalo, vale. Non fai falta pegar moito, sabes por qué? Vamos así, xa vai. A masa leva 10 minutiños a cada da neveira, xa, vale? Xa sei o que vas facer. Que sei o que vas facer. Que vas facer os rolls estes newyorkinos. Que rico está eso, por Dios. Estes son de Cangas. Bueno, vale, de Cangas. Pero son riquísimos, son super vistosos. Precisamos papel por baixo. Este papel é moi grande, facemos así, vale? Vai flipar, Gardenia, con isto, Ten un nome moi bonito. Vouno chamar, Vouno chamar. Dille que veña. Ademais, gústeme dicir o nome. Porque a súa filla dixo que a súa filla lle gustaba tamén facer repostería, seguro que esta a súa filla isto encantalle. Ademais, gústame o nome, Que pase, por favor, Gardenia de Vilanova de Arousa. Un aplauso para ela. Hola, Gardenia, benvida. Arrimate aquí a nós. Como estás? Que maravilla. Bueno, primeiro, antes de nada, tes un nome precioso. Verdad, gracias. Encántame. Así me gusta. E nós aquí temos outra cousa preciosa, que é reposteiría. Así, moi ben. Dásenos ben, sí. Bueno, dáselles ben. Especialmente a ti, non? Xusto. E Merchi Rodal dixo que iba a facer, bueno, pois coa súa masa de follado, uns rolos que normalmente son típicos de New York. Mira, cunha lámina de follado, simplemente, cortas en tiras, enrolas así unhas con outras. Mira. Hola. Moi sinxelo, despois o que facemos, levamos ao forno e despois recheamos, adornamos. A túa filla isto vai encantar. Porque eso despois no forno anchea, non? Sí, vai, mira, hai que darlle espacio suficiente, porque medra un montón. Vale. E ademais, imos tapalos, porque non queremos que medren hacia arriba, queremos que medren o ancho. Vale. Entón poñemos así e tapamos. Van a estar 20 minutos por un lado e despois damos a volta, sacamos, damos a volta a cada rolo e 20 minutos polo outro. Pois, Gardenia, ábrelle o forno, por favor. Abre o forno a Merchi Rodal, porque eu creo que Merchi precisa ir ao forno. Sí. Aí vamos. Eso é de maxia. Ves? Maxia ainda de momento non. Tens que facer, Dentro dun cacho, dentro dun cachino. Merchi, rapidamente, dille que vai levar. Por dentro vai a levar queixo con pistachos e adornado con chocolate e con frambuesas. Pinta ben. Carai, Pois vamos ver o de Lucía, que ainda está facendo a masa, ela, Ainda por riba. Está facendo a masa. Boas, Gardenia. Buenas tardes. No por encima. Mira, xa temos aquí a masa lista. Ahora tería que reposar. Sí. Pois vai apurando que levamos medio programa e ainda está ca masa. Pero mira, ves como se pode apreciar, xa, que ten todas as láminas. Sí. Bueno. Mira, a ver si se ve aí. Espera. Hacia aí. Entón, isto no forno que pasa? Co calor, a auga que ten a masa e mala manteiga, o que fai é evaporarse e fai que as láminas crezcan. Claro, eso simplemente é masa manteiga, así todo o rato. Moi ben. E agora xa estamos listos para estirar e facer as formas dos nosos doces. Simplemente vas facer as formas agora. Vou facer palmeritas e napolitanas. Como te levas, Gardenia? Levamos ben, É que xa, a ti co doce levaste ben, non? Sí. Entendo que sí. Vale. A pregunta é, claro, isto vai levar chocolate, van ser palmeriñas e depois van ser napolitanas de chocolate. E o outro lado leva moitas cousas, vas ter que escoller ou masa caseira con chocolate ou lambetada máis preparada. Vai estar difícil. Parece un poquinho pensado, non? Vale ter complicada. Vou ter complicado de todo. Se queres, vai indo e despois chámote. Vale, moi ben. Vamos a dar un aplauso a Gardenia. De Vilanova de Arousa, que está connosco na Volta co Prato da Televisión de Galicia. Bueno, hoxe a protagonista do noso programa é a masa follada, que é algo que nos encanta mercar e comer, pero que, curiosamente, case nunca elaboramos na casa. Os motivos, os ingredientes non é. Só leva auga, fariña e manteiga, moita manteiga. Daquela, cal é o medo? Onde está o susto? Pois xa o estades a ver. O asunto é ter tempo e paciencia, porque é moi laboriosa e pide repousos e enfriados varios, pero cal será o premio para que os que se atrevan a probar na casa? Unha masa de recendo e sabor inesquecible, que nada ten que ver coas mercadas ou coas que poderemos facer croissants, tortas grandes, pequenas, empanadillas, quiches, napolitanas ou lazos de chocolate. Sí, todo lle presta, recheos, doces, salgados, peixes ou carnes. Empezade cunha masa sinxela con poucas voltas como a número 1, a que facía eu, e xa nos contaredes, estamos desexando saber de vos en @voltascoprato, onde, por certo, sí, temos sorteo. Un libro, un libro da Voltas co Prato. Sabedes que é o libro máis cotizado de Galicia. Sí. Non hai libro máis cotizado, nin a Biblia, nin a Biblia. Así que participade no sorteo. Lucía. Dime, gañotas.
Agora, claro, Lucía fixo a masa de follado, fixo todas as capas, manteiga, masa, pero como se fai? Como se fai, digo, a palmeira? Ahora vamos a facer a palmeira. Claro. Con este trozo de aquí. Voulle poñer un pouco de azúcar glas aquí polo medio. Ajá. Porque isto que vai pasar no forno vai caramelizarnos. Oh, o azúcar moído, iso vai estar boísimo. Non moito tampouco, porque xa despois lle poñemos por arriba. E agora, mira, vamos a dar unha voltiña aquí. Sí. Todos son voltas aquí, non? Outra voltiña aquí, todos son voltas. Cantas voltas dixeches que levaba... Non é a voltas co plato, Correcto. para isto. Cantas voltas dixeches que levaba a túa masa follada? 6. Pois pregunta de concurso. Cantas voltas leva a masa follada de Lucía Vázquez? 6 voltas. 6, nin 5 nin 7, 6. Non é difícil, 6. 6 voltas. 6. Dillo ben claro a xente. 6 voltas. 6. 6, 6, 4, 4, 8, 3, 4, 1, 9. 6, 4, 4, 8, 3, 4, 1, 9. Chamade a voltas co prato, temos 50 euriños e fixadevos que fáciles son as palmeiras. Sí, e mira agora o que vamos facer, A ver, tamén os compañeros non colleron a palmeira máis bonita para enseñarlle a xente. Espera, pero van quedar Pero van bonitas. quedar bonitas, prometido. Ahora van quedar bonitas. Azúcar moído no fondo do Mima. papel de forno. E agora poñemos as palmeiras. Hala. Poñémolas así ben. Ahora é moi importante para quen se anima a facelo na casa, que de verdad que paga a pena, quen lle guste cociñar, é que unha vez que tes a forma feita do hojaldre, o deixes reposar 20 minutos, porque o hojaldre ten memoria. Entón, está ahora ben de estar acostumbrado a estar así estirado. Atención á frase, que non quedei no olvido, Ten memoria, Ten o memoria. hojaldre ten memoria. Ten memoria. Mais que a cañotas. Que tampouco é complicado. Pero, que recorda? En 20 A masa minutos xa se follada. lle esqueceu. Pero Mais que ou menos como a ti. Pero que recorda, o que quero é saber que recorda. Recorda que ven de estar nesta forma estirada. Ah. Entón, se non queremos que se nos deformen moito no forno, é convinte que reposen agora 20 minutos. Que os deixes aí, para que collan esa forma. Vale, Exacto. vale. Vale. E agora imos facer unha napolitana. Vale, pois agora veño ver a napolitana, vou con Merchi, vale? Moi ben. Veña. Merchi Rodal. Mira, teño Hola, derretidos xa 2 chocolates. Bueno. Aquí xa hai material, xa hai sustancia, Chocolate, xa hai por un lado, sabores. chocolate blanco, chocolate con leite. Uf. Non lle botei nada, simplemente o derretín aí o baño de María. Oh, Vale. vale. Agora vou facer a crema de recheo, que vai a ser unha crema de queixo e pistacho. Oh, Temos aquí 120 gramos de pistachos. todo que iso para os triturei. rollos. Recheo por dentro, decoración por arriba. 40 gramos de azúcar moído. E volvemos triturar xunto cos pistachos. Ai, mamaíña. Mamaíña. Hola, Mira que verde chulo. hola. Queda verde máis clariño, claro, polo azúcar moído. Moi ben, Aceite. Ai, aceite. Aceite, sí, aceite. Azucre, pistacho e queixo. Non ten nada máis. Está, además, moi de moda reencher moitas cousas de pistacho. Estes últimos anos puxose moi de moda e a crema de pistacho está especialmente rica, Queixo? Iso vai ser unha crema de pistacho. Merchi. Deixamos Vamos isto. ao forno. Que precisas? No, Vale. isto. Vamos ao forno de Merchi. Estás? Farías maxia? Sí, mira, 3, 2, 1, mira canta maxia. Bueno, hai que está todo tapado, Non se ve, Non se pero hai ve. maxia, hai feito. A ver. Prometido. Deche de volta, 20 minutos por un lado, Sí, 20 minutos por fixen outro. todo, fixen todo. Vale. Está Pregunto. todo o traballo feito, ti non te preocupes. Mira, xa verás, saca. A ver. Saca. Ves? Moi ben. Aí está. Aí está. Viche que medraron. O darlle o peso por riba, non deixa medrar para arriba, entón quedan Sí, porque moi quedou o chulos. tope, non aí, sí. Podo tocar, están frío xa? Sí, é que fixen a maxia completa. Vale. Non mando con historia. Pregunto. Ves? E xa salen, de feito. Mira que ben saben, ves? Claro. E ves, o darlle a volta, quedan así aplastiños por un lado e por outro. Pois Xa agora sei teño porque que fixen facer a eu. crema para rechear e despois decorar con eses chocolates. Ole, moi ben, pois veña, vamos ver rapidamente como é a crema. Porque Mesturar. estabas a piques de facela, simplemente mesturamos, non? Sí. Vale, ole. Creo que teño que marchar. Bueno, marcha. Para repartir. Eso vai ir por dentro, o que estades vendo, ese queixo crema con ese triturado de pistachos máis de azúcar moído. Sí, vou. Veña, vamos con Lucía, que hai que repartir cartos. Imos a trazo. María, que tal? Boa tarde. Moi boa tarde. Como estás? Ben, aí estamos. Ves. A ver, María, ti as larpeira como a min? Ou non che permiten comer moito doce? Sí que Sí. podo, de momento podo. Vale. Sí. E algunha vez probaras unha masa de follado como esta, pero caseira, feita así na casa?
A verdade é que non, ninguén tivo tanta paciencia de facer isto. Pero Vale. agora anoto a receita. Vale, pois tens que anotar a receita, porque eu de feito estaba mirando que as napolitanas tamén son moi faciliñas de facer. Facilísimas. Sí, sí. Non É teñen solo moita historia. meterlle o chocolate, damos Moi ben, unha moi ben. voltiña. Claro. Que guai. Bueno, pois veña, María, por 50 euriños quero que me digas cantas voltas dixo Lucía que temos que darlle ou que lle deu ela a súa masa follada. 6. Moi ben, aí está, un aplauso para María que leva os 50 euriños do voltas co prato. Moi ben, moi ben. Graciña. María de Trazo, nada, un bico moi grande, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Moi ben, moitas Veña, gracias. Boa tarde. un bico, talagueño. Chao, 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 chao. 6 voltas, e claro, despois de darlle as voltas, de facer as palmeiras, de facer as napolitanas, de encheles de chocolate, que é o que toca. Ir ao forno. Ui, casi quedaxe aí, Quedou preciosa a bandexa, A ver cando saian. Ostras. Ahora botamos un pouco de azúcar. Hai que lembrar que esta masa non leva nada de azúcar. No, xa lle Todo- botaxe azúcar por baixo, azúcar por riba, Pero- azúcar por dentro, como azúcar Mira, lle quero o que non botar. pode tomar tanto azúcar que lle pode poñer canela, cacao, Vale, ajá. o que guste. Ajá. E ahora forno. Vamos a... Canto tempo? 30 minutiños a 180, 190. Outra Pero que bueno, quero é máis. algo moi visual. Cando vemos que están douradiños, listo. Ah, vale. O sea, en teoría 30 minutos, pero Sí, vamos pipeando, non? Depende do forno, Coa pode mirada. facerlle falta un poquinho máis, Vale, un poquinho vale. menos é difícil. Un forno de casa é complicado que queira menos tempo. Moi ben, pois Lucía xa está recollendo, porque xa ten case rematado o seu traballo, pero non así Merchi Rodal. Teño un problema. Ai, Dios. Acábaseme de romper a manga. Drama no voltas co prato, isto é o que ten a cociña en Rompeu. directo. Nada. Señoras e señores, vámonos Quitamos- facer por aí, polo burato. Moi ben, Así. Hola, Nada. tes máis mangas ou non? Teño máis, teño Sí. que buscar aí abaixo. Queres buscar? Sí, axudo cheu. A ver se Teño aquí un encontro. pouquiño, pero mira, vou... Ah, mira, aquí. Sí. Aquí, sí, sí. Pues temos que estas. volver. No, non son estas. Bueno, da igual. Bueno, Metes cañotas, busca a súa... o concepto é o concepto, non? De concepto é o comunchelas. concepto. De comunchelas. Está Fixen un burato Sí. e agora metemos por aí. O presionar sale tamén por aquí, non pasa nada. Vai enchendo. Salche pola mau. A ver se xa topo un. Todo caseiro, como Ti vai enchendo, a vida mesma. ti vai enchendo que eu vou buscar, a ver se xa topo máis mangas por aquí. Que en que non teoría podo. deberías ter, pero... Vale. Eu- Bueno, metemos así, este Merchi! Perfecto, vale. Guai. De nada, Galicia, de nada. Xa acabo o programa, non vos preocupedes. O que pasa que- Salvando Deus es un simple mortal como a min, Isto... Menos mal que, mira, temos a teixeira aquí. Cando vos pase isto na casa, simplemente tedes que reutilizar outra manga. Claro. Tirar esta, boquilla... Bueno, mira, Que? queres que che deixe tempo e mentras tanto vou falar co Non, público? porque crees que estou en algún problema? Non sei, veña, vamos co público da Voltas co Prato, imos con Gardenia, veña, vamos para, vamos. Vou coller aquí o micro. Vamos. Ai, Ai. Gardenia, teño moita xente coa que falar hoxe aquí, Sí. Hello. Por que viñestes moitismos? Bueno, me podemos vir algúns máis, pero bueno. Tamén? Claro. Ainda quedaron algúns na casa. Bueno, pero porque a grada é a que é. Aí está, por iso mismo. Ti nun estadio de fútbol, se entran 30.000, non podes meter 40.000. Bueno, se os apretas un pouco, collen, Sí, vale. Iso según. Bueno, como estás vendo? Ben. Ben. Sí. Pinta ben, Mal é a decisión agora. Vale pasar mal, Vou. Vale pasar mal. Complicado. Pero bueno. Complicado. Espero que non se enfade ninguna delas. Que se van a enfadar este? Estes se enfadan que te veran a ti. Ese se enfada é o seu problema. Ah, bueno. É así. Espera, un segundiño que vamos falar aquí con un par de persoas porque díganme vostedes de onde veñen. De onde veñen vostedes? De Bayón, Vilanova de Arousa. E quenes son? Somos da Asociación O Castro. De que? Son dos voluntarios, non? Entendo, facedes moitas actividades. Sí, a ver, é unha asociación que leva 30 anos, 30 e pico de anos funcionando. Ajá. Bueno, normalmente ten 2.000 e pico de socios. Prima. Sí. Pois moita xente, Ten pois- moitas actividades, eu penso que somos da asociación máis grande de Galicia. Pois moitas gracias por Pero o noso é o grupo de voluntariado. que está aquí. Este Por que moitas está gracias aquí. por vir, este aplauso é para vos, gracias de verdade por vir. Nós marchamos, veña, que hai que ir. Ves comigo, Gardenia? Vamos, veña. Vamos para lá, veña. Vamos. Vamos para lá, arrancamos, Vamos veña. para lá. Vamos. Creo que era o forno de Merchi, non? O que estaba soando, eu. No, o meu non. Non será Ah, non, o meu. ten que estar no forno, vale. Por iso non, o de Merchi xa sono Ven antes. pa aquí, ven pa aquí, ti ven pa aquí, ven pa aquí. Eu teño outros problemas, Esta aparte ten do moitos forno. problemas, seguro mesmo, Merchi Mira, Rodal. é outra opción. Corteinos pola mitad, recheos a que Se a rompeuse manga a non manga. quixo traballar, Non pasa nada, hai solucións para todo. ves? Facemos así.
Ostras, que apañado. Pero claro, non vos destes conta de como bañou de chocolate eses dous rolos, bichos? Mira, pai. Está bañado en terceiro, ti non ves? Ah, sí. Iso é chantaje, É o que facemos ca nosa vida. Está difícil, conto, ¡Uepa! Está complicado. Bueno, para problemas, o sea, Hoxe hai días, é o teu día, verdad, Merche? Hai días, desde logo. Hoxe é o teu día, Já sí, están sí. en os rolos e queren quedar quietos. Están preciosos, Bueno, mira, poñemos... Están preciosos, Merche, ti Dá non pena, dá te pena preocupes. botar o dente, Pena, por qué? Claro, de bonitos que están. E ahora, Bueno, Gardaña, por favor, cantos minutos temos? Temos máis tempo? No, non tes. Xa hai que presentar? Xa tes o tempo gastado. Xa teño tempo, hasta quería adornar un pouquiño, non teño para adornar? Ainda non fun con Lucía, vai apurando que ainda non vale, fun con Lucía. vale, venga. vale. Vamos ver o forno de Lucía, atención. vamos. Ábrelle o forno, Gardaña. Ábrele o forno aí a Lucía. Vamos alá. Vamos alá. Ves, isto non é o que entrou, Isto xa merece, ven por aquí, xa merece o aplauso do Voltas co Prato, Vamos a dar un aplauso. Eso sí. Moi ben, moi ben. Pintaza, Unha super pintaza. Moi ben. Ole. Aí está. Podes cortar unha napolitana para que se vexe polo medio? Home, claro. Aí. Vamos alá. Ostras. Agora vai o chocolate. Hola! Espera, isto tens que ver na casa. Fixadevos, A ver, que fago con isto eu? A ver, mirade pa aí, mira. Eso está para comelo, cañotas. Mira que merenda. Eu xa sei que está Quedou medio ben equipo feitiño. ora salivando. Medio equipo salivando. Vamos a dar un aplauso ás dúas cociñeras do Voltas co Prato, porque son boas traballadoras e ainda por riba cociñan de maravilla. Veña, vamos por aquí. Vamos por aquí. Vamos rescatar a Merche Rodal dos seus problemas. Pero xa o solucionou, me parece. Eu creo que vamos indo. Ves, xa... Merche, Dime. ti tamén queixaste de vicio, porque despois quedache todo ben. Sí, nada. Mira, pai, como lle quedou isto, Galicia, que maravilla. Bueno. Hombre, Ai, vamos repartir cartiños, veña, xente que está na casa, que crema lle mete Merche dentro dos rolos? Crema de pistacho. Crema de pistacho, 664-483-419, chamade 50 euriños en xogo. E agora si, Gardenia, ponte aquí, por favor. Ai, mamá. Podes ir probando. Xa podo empezar, non? Si, podes ir probando xa o de Lucía. E nós, mentras tanto, repetimos que crema lle mete Merche dentro dos rolos. Crema de pistachos. Aí está a chamada. Veña, hola, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. María Jesús das Pontes, non? Sí. A ver, contame rapidamente que crema lle mete Merche dentro dos seus rolos. Crema de pistacho. Merche, xa iba a decir Merche. Dame un aplauso. Xa te iba a decir Merche. A Merche xa quería regalarche os 50 euros, sabes? Xa é así. Pois, os 50 eurillos que van para as Pontes, Pois moitas gracias. Nada, María Jesús, un bico moi grande, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Un dos outros que ten Vale, crema de gracias. queixo, esa non ten nada. Veña. Esa non ten Hasta logo, chao. Hasta logo. Gardenia de Vilanova, dalle pena, dalle medo rachar eso. escorría. Non quere desmontar. Está che costando. No. A ver, E non ves como vai? non é un chuletón, No, pouco menos. Polo forno, pouco menos. Pois veña, probo porque temos que rematar o programa. Super Pedro propostas Paixa. das dúas cociñeiras de hoxe, estas dúas deusas das tortas, das sobremesas que tivemos. Ai, non hai. Masa follada feita por Lucía Vázquez. E despois esa bomba tamén que fixo Merche Rodal que ten que estar boísima. Así que imos alá, Gardenia, de Vilanova da Arousa, do Castro. Vamos alá. Quen gaña o a Voltas co Prato o día de hoxe? Merche Rodal! A que sabe, así. Bueno, señoras e señores, marchamos, queden coa actualidade.